eu son Elia e hoxe vou facer un book trailer sobre Ons. Esta obra foi escrita por Carlos Meixide, un escritor galego nado o 21 de xaneiro de 1977. Entre 2005 e 2009 traballou como redactor, pero máis adiante traballou como director no programa de televisión de Galicia Ondas Curta, centrado sobre todo nas curtametraxes. En decembro de 2018 recibiu o primeiro premio á novela galega de Santiago pola súa obra Camiño de Paixóns. En 2021 creou canda a Berta Dávila a súa editorial, chamada Rodolfo e Priscila. As súas obras máis coñecidas son Primavera, Inge e Robbie e A memoria dos meus pasos. Ahora sí, vamos a comezar con Ons. Ons é a historia de 4 rapaces, 2 nenas e 2 nenos. As 2 nenas van só nas vacacións, mentras que os nenos sempre viven na illa. Sen embargo, as vacacións destas rapaces este ano sería un pouco diferente, xa que na illa comeza a haber asasinatos. O que os adultos non sabían sería que os nenos xa sabían quen era o asasino, así que eles estaban en constante peligro porque se sentían amenazados por esta persoa. Se queredes saber como transcurre a historia e como os nenos se enfrentan ao asasino, deberíades ler o libro. A miña personaxe favorita é Roy, xa que, pese a todas as dificultades que tuvo na súa vida, sempre supo seguir adiante e sempre intentou axudar os demais. Este libro pareceme moi entretido, xa que mantén sempre a tensión do que vai pasar despois e ademais o seu final é moi pouco predecible. E ata aquí o meu book trailer. Adeus.